A emoción e a ilusión enchen estes días a Rúa Raíña Vitoria e todo grazas a esta tirolina de 150 metros. Unha atracción posta en marcha polo Concello de Pontevedra e que enamorousa a todos os rapaces e rapazas do municipio. Foi moi chulo subir arriba e que me pusiesen el arnés. Y luego cuando me tiré me di una sensación que era muy chula. Nos ponen un arnés y luego nos tiramos. Nos ponen un arnés, un casco, nos enganchan a la tirolina y después nos tiran. Moi ben. Gustouche? Sí, moito, pero tuve moita fobia aí arriba. Para montarse nesta tirolina fan falla 3 cousas. A primeira, ter entre 5 e 14 anos. A segunda, presentar un ticket de compra do comercio local. E a terceira, ser un neno ou unha nena moi valente. Porque te puede dar vértigo. Non che dou un poquinho de medo? No. No, pero al principio cuando subí tenía un poquito. Como non podía ser de outro xeito, esta tirolesa cumpre con todas as medidas de hixiene e seguridade. Primeiro entran por aquí, botan xel nas mans e logo suben, desinfectan os pés e suben a escaleira. Ali arriba o meu compañeiro desinfecta todo cada vez que pasa un neno, logo lánzase e ao fondo desinfectamos. Xa lle quitamos todo, o desinfectamos, pasa unha cuarentena de 2 horas mínimo, pero é un produto que é instantáneo, entón non sería necesario. Desinfectan as mans e nós imos desinfectando as cousiñas que poden tocar máis ou menos cada 5 nenos. Esta atracción estará aberta ata o vindeiro 4 de xaneiro, en horario de 12 a 2 e de 4:30 a 7:30. Que espero que vengáis, porque lo vais a pasar genial.